226.000 persoas están no paro na nosa comunidade. Santiago tamén sofre un aumento dos desempregados. É por isto que os cidadáns onte, 1 de maio, Día do Traballador, decidiron saír á rúa e protestar contra as políticas económicas e sociais do Goberno Central e do Autonómico. Comisións Obreiras e UGT escolleron a Praza de Cervantes para conmemorar de maneira conxunta esta xornada, mentres que o sindicato CIGA decidiu iniciar a súa manifestación dende a Praza Roxa. E desde logo están convertindo entre as políticas do Partido Socialista e do Partido Popular este país nunha auténtica fábrica de parados e paradas que se está a cebar cos sectores sociais máis desprotegidos e desfavorecidos. Non é de extrañar que o 51% deses desempregados sexan menores de 35 anos e desde logo para nós isto é evidencia do fracaso das políticas do Partido Popular e do Partido Socialista, como viña denunciando desde hai moito tempo xa o Bloque Nacionalista Galego. A manifestación da CIGA rematou na Praza de Praterías. E con esta cita os nacionalistas quixeron amosar, unha vez máis, a súa negativa ante a reforma laboral levada polo Goberno Central e deixar claro que o seu partido ten moito que decir neste eido de cara ás vindeiras eleccións do 22 de maio.